este tipo de arames en outras zonas do Estado español para, según di o Ministerio de Interior, sobre todo para prevenirnos dos inmigrantes que nos chegan, pero non hai nin que ir a Ceuta nin que ir a Melilla para ver efectivamente as concertinas en vivo e en directo que as temos neste lugar no que estamos aquí no concello de Guitiriz. Nestes momentos os propios veciños non saben, esta tamén é unha das cuestións que preguntamos na iniciativa, non saben o que se quer facer aquí, empezando por este peche de concertinas que, por certo, baixo o noso punto de vista é absolutamente inhumano desde todos os puntos de vista, tanto visualmente como para os veciños da zona como para a fauna da zona. Acabámonos de atopar un corzo que saltaba e non quedou aí enganchado, bueno, pois de casualidade, non? Nós estamos preguntando ao Ministerio de Defensa que teñen previsto facer aquí cando efectivamente esa actividade se reactiva e, bueno, aquí aparentemente ninguén sabe nada, ninguén sabe si este campamento ten o Ministerio de Defensa previsto algún outro obxectivo distinto aos que xa tiñan. O Ministerio de Defensa terá que dar explicacións sobre que está pasando xa en este momento aquí e que vai a pasar no futuro máis próximo, porque evidentemente os veciños desta zona terán que sabelo, pois tamén para actuar en consecuencia.